É Fer López o sucesor de Iago Aspas? Non estou dicindo que sexa o sucesor de Iago Aspas, que eu tamén quero falar sobre isto. A mí recordame o Mostoboi moito. A Mostoboi. Hasta físicamente ten un aire. Partindo moitas veces desde a banda, o que pasa que non se xoga tanto con media punta. Pero a mí recordame moito o Mostoboi. Hai que ver como evoluciona a nivel goleador. Aparte, Fer López. Aspas hai un. Efectivamente, é Fer López hai outro. Pero sí que é verdad que me interesa saber como vai evolucionar Fer López no sentido de anotar goles. Sabes, se ese segundo punta goleador ou un futbolista máis de creación, de xogo, non sei. Que Fer López está destinado a ser unha das principais figuras do Celta no futuro, sí, todo parece indicar que sí. Tamén está Gabri se volvera, tamén estaba Miguel Rodríguez, estaba Santi Mina incluso a ser unha figura, ou Denis Suárez. Hai que ter ese cuidado de decir con cautela co chaval, que o chaval xogue, está xogando moi ben, pouco a pouco. Bueno, pasa outra cousa tamén, que empezou a representar fai uns meses Xorxe Méndez, que iso